Unha idea da Deputación de Pontevedra de divulgar un pouco as verbas da natureza, as verbas vivas, a través dunha figura máxica que queren recuperar, que é o apalpador, unha personaxe propia da nosa identidade do Nadal, que leva as nenas e nenos ata a montaña galega. Grazas ao grande traballo pedagóxico das mestras de infantil, que son as que recuperaron esta personaxe, é moi coñecido, incluso en Pontevedra, en Vigo, onde vayas, tú saben perfectamente que eres o apalpador. O que pretendemos é actualizar a personaxe, non queremos que sexa unha personaxe pois máis, un vello da montaña. Cantando, bailando, hai que comer sano. Que lle digo aos nenos, cada un se toca a súa barriga e lle digolles así: apalpa barriga son, apalpo barriga coa miña man, e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Traer castañas aos nenos que comen san. Trae castañas que aos niños que se portan ben e comen san. Estamos viendo a apalpador bailar y cantar. Estamos aprendiendo muchas cosas de él. A frase máis fermosa que me dixeron: esta é unha universidade rodante.